Ola, aquí Baia Fernández, adestradora emocional e da risa. Se xa levas tempo suscrita a esta canle, déxame darche as gracias por acompañarme en este camiño. Se é a primeira vez que estás aquí, pois benvida, benvido. Ben, hoxe quero falarvos de un tema, de unha palabra, máis ben, que escoito moito. De feito, escoitoa tarde ou cedo nas consultas. Con todas as persoas que veñen comigo a consulta, hai un momento, pode que sexa ao principio, pode que sexa cando xa levamos un tempo, pero acaba saindo, que é o egoísmo. Oi, que palabra! Ben, moitas persoas que de repente adican un tempo a cuidarse, a sentirse mellor, a valorarse, a facer algo para sí mesmas, encóntranse de repente en un punto en donde sinten que están sendo egoístas e á vez sintense culpable por isto. Ben, chegado este momento eu sempre teño que explicar que é o que é realmente o egoísmo, porque do que me decato en todas as ocasións que teño que falar disto é de que hai un concepto erróneo, non coñecemos ben a definición de egoísmo. E, se non coñecemos a definición, é moi fácil que intercambiemos esa palabra por outra que sería máis acaída para ese momento. Ben, se me coñecedes un chisquiño, debedes saber que a mí me encantan os dicionarios, así que, como non, busquei a palabra egoísmo no dicionario. E vou a ler textualmente o que di. Egoísmo. Apego excesivo que alguén ten cara a sí mesmo e os seus intereses sen ter en conta aos demais. Vale? Unha persoa que soamente se preocupa dos seus intereses e non ten en conta os intereses do resto das persoas. Temos que ter en conta de que somos seres sociais e probablemente teñamos que convivir con outras persoas, sexa na nosa casa, ou sexa no traballo, ou sexa en algún outro ámbito. Buscar soamente o noso interés por riba dos intereses dos demais podería ser egoísta. Entón eu traslado esta pregunta. E trasladoche a ti se en algún momento tamén sintes que eres egoísta. Pídoche que fagas o exercicio de pensar en esa situación. En que momento ou en que circunstancias ti sintes que podes estar sendo egoísta? E faite esta pregunta. Estás mirando soamente polos teus intereses sin ter en conta os intereses dos demais? Ben, a min gustaba mir un pouquiño máis alá, porque eu sinto que a veces pode ser que utilicemos unha palabra como comodín, pero realmente non se chama esa caída para ese momento. Hai un pasiño que vai máis alá do egoísmo para o que eu observo que a xente sigue poñendo esa palabra. E ese pasiño que vai máis alá é o egocentrismo. Sí, claro, busquei no dicionario tamén. Que di o dicionario de egocentrismo? Tendencia de non se interesar máis que por un mesmo, a xulgar con relación a un mesmo ou co propio interese. Isto que quere dicir? Pois quere dicir que todo o que sucede na vida eu levo ao meu terreo e a mí o único que me importa é se me afecta a mí. Se me afecta a min, pois entón vou a ver que é a parte que me interesa máis e se non me afecta a min, dame igual. Iso sería unha persoa egocentrista que non solamente pon o seu beneficio por riba do beneficio dos demais, sino que o dos demais non lle interesa nin o máis mínimo, nin sequera o ten en conta, só lle interesan as cousas que lle poidan afectar a sí mismo. Ben? Esta é a pregunta que eu lle fago ás persoas coas que se crea esta conversa. Estás en esta situación? Por estar adicando 1 hora e media cada 15 días, que é o tempo que poden, como moito, o tempo que poden adicar a ese traballo persoal comigo, adicar 1 hora e media cada 15 días e poñer os teus intereses por riba dos demais? Estás perxudicando a alguén por facer isto cara a ti?
A resposta sempre é a mesma. Sempre é non, non estou perxudicando a ninguén. Polo tanto, eu creo que teríamos que liberarnos xa desta etiqueta de egoístas. Pero claro, isto ven de algún sitio. En algún momento creímos que por facer isto éramos egoístas. Vamos a ver que disfuncións emocionais hai detrás desta problemática. Por un lado, o que eu observo, o que a mí me transmiten estas persoas é unha disyuntiva de dúas opcións. A primeira é o que se sinten culpables por estar dedicando ese tempo e ao mellor esa inversión económica, aínda que sexa pouca, a facer este traballo que en principio parece que só beneficia a si mesma, porque é un traballo para si mesma, entón síntese culpables. Está aquí a culpa. E a outra é que non se queren sentir culpables, entón que fan? Envalentónanse e din, pois claro que sí, porque levo moitos anos deixándome para o final ou non atendéndome e agora teño que ser egoísta e pensar en min. Culpa e envalentonamento. Estas son dúas disfuncións emocionais. Vamos a debullar un pouquiño máis para saber máis sobre elas. Cando se presenta a culpa preséntase habitualmente cando ante un estímulo para a emoción rabia eu reacciono con unha actitude que ten que ver coa tristeza. Isto que quere decir? Que eu, cando sinto culpa, estou vendo unha perda cando en realidade tiña que ver unha injusticia. Vale. Estou dicindo cousas que ao mellor tin que estás na casa escoitando e dirás, esta de que fala? Ben. Por exemplo, eu comezo a facer un traballo de crecemento persoal que pouco a pouco vai facendo que eu me sinta mellor, que estea máis alegre, que disfrute máis do meu día a día. Entón resulta que aparece unha voz por aquí que empeza a decir, mírate, a túa parella traballando, sacrificándose, por exemplo, non? Ou os teus fillos tendo que quedar con túa irmán, por exemplo, para que ti poidas facer isto e ti disfrutando a vida. Resulta que, de repente, decimos, oi, que egoísta estou sendo e non me permito este disfrute. Non me permito estas cousas boas que me están aportando a mí esta terapia ou o que sexa que estea facendo para min. Entón, que sucede? Que estou perdendo. Estou perdendo a oportunidade de sacarlle proveito a este traballo que estou facendo, que o seu obxectivo é, por certo, que eu me sinta mellor. Aí temos a perda. Estou perdendo. Pero por que digo que é unha injusticia? É unha injusticia porque esa mensaxe, esa idea é errada, non é real. Entón, que me toca facer? Tócame aplicar rabia a esa idea. Esa idea pode ser unha idea que eu teña instalada na mente porque a min sempre me dixeron que primeiro era o deber e despois era o disfrute, por exemplo, ou pode ser unha mensaxe que eu estea escoitando, que o mellor chegue a casa e a miña parella diga, pois fíxate, pois isto está sin facer e ti por aí facendo cousas para pasalo ben, non? Ou calquera outra situación semellante. O caso é que hai unha idea que non é xusta, que é errada e que está influindo en min e que está facendo, provocando que eu sinta culpabilidade. Por qué? Porque esa idea está facendo que eu perda, que eu non poida gozar dos beneficios, que eu non lle poida sacar todo o proveito a iso que estou facendo. A min tócame conectarme coa rabia para decirlle a esa outra persoa que me emite a mensaxe ou a miña mente, se é que está aquí instalada, teño que decirlle así non. Isto non é certo. Eu non estou perxudicando a ninguén por mirar por mí. E logo debo completar a fase da rabia dicindo así sí. Isto que eu fago faime sentir mellor.
Se eu me sinto mellor, vou a poder dar algo mellor de min aos demais. E iso non só me favorece a min, sino que favorece a convivencia. Iso sería o xusto, e desta maneira podo librarme desta disfunción que é a culpa. E logo temos o envalentonamento do que falamos antes. O envalentonamento é cando eu poño rabia ante unha ameaza. Que pasa? Eu estou observando unha ameaza e esa ameaza pode ser que se eu fago isto que a mí me gusta e que me fai sentir ben, logo vou a ter problemas, logo vou a discutir na casa, ou logo vamos a ter problemas polo económico, ou porque eu estou medrando e o mellor a outra persoa vai a outro ritmo. Entón, ante este problema que eu me estou imaginando, reacciono con rabia e digo: pero que caramba, pero eu teño dereito, pero eu vou a facer isto por min porque sempre me tiven olvidada. Está ben que eu faga isto por min, pero se o fago dende aí, estou no facendo dende un lugar que non me vai a soster. Calquera persoa con un mínimo argumento, aínda que non sexa moi bo, me pode desmontar a miña teoría porque non ten unha base sólida. De onde ven ese envalentonamento? Do mesmo sitio que o outro. Eu síntome culpable. Eu son a que creo que podo ter un problema porque me parece que non me merezco coidarme. Esta é unha idea que está gobernando esta situación por min. Eu debo decirlle esa idea: non tes razón. Non é certo. Eu teño dereito a coidarme. Ben, así funciona a rabia auténtica. A rabia auténtica non explota, a rabia auténtica non é ira. A ira é unha exageración da rabia. A rabia auténtica é tranquila, pero é clara e contundente e busca sempre o mesmo obxectivo, a xusticia. É moi importante que nos quedemos coa mensaxe: eu teño dereito a coidarme sempre que non perxudique inxustamente a ninguén, pois o meu beneficio tamén beneficia ao meu entorno. Isto é moi importante que o teñamos claro. E unha vez que sabemos isto, eu pregúntolle á persoa: é esta a túa circunstancia? A de que estás coidándote a ti sen perxudicar a ninguén? A resposta adoita ser sí. Entón, a min gústame contarlles que realmente non estaban baixo o xugo do egoísmo. Estaban con outra cousa moito máis fermosa, que tamén hai dous niveis. Estaban tendo autoestima ou procurándoa. Diccionario, que é autoestima? Aprecio ou consideración que un ten sobre si mesmo. E o seguinte chanzo, a autoestima, é o amor propio. Volvemos ao diccionario. O amor propio é a aceptación, o respeto, as percepcións, o valor, os pensamentos positivos e consideración que temos cara a nós mesmas. Convídote a que revises esas veces que te sientes egoísta, si realmente estás sendo egoísta, que pode ser, e tampouco pasa nada que de vez en cando experimentemos disfuncións así como experimentamos outras. Observalas é interesante, pero que diagnostiques: é egoísmo ou realmente é amor propio? Ben, ata aquí o que vos quería contar por hoxe. Agardo volver pronto con máis cosas para vos. Dígovos como sempre: se hai algo do que queiras que fale, se tes interese por algún tema en concreto dentro do mundo emocional ou da risa no que me movo eu, non dubides en pedirmo en comentarios. Ademais, podes seguirme se te apetece nas redes sociais, en Instagram, en Facebook ou aquí mesmo na canle se non estás suscrita. Ben, voume despedindo mandándovos unha aperta ben grande.